Bo día a todos e a todas. Despois de moitos anos vamos a facer unha actividade como Ateneo no marco da Feira do Libro. Bueno, somos uns cuantos participantes que nos ocorreu participar neste ano o Ateneo. Aquí no, aquí, bueno. Somos pouco. Quero empezar agradecendo ás institucións que de unha ou outra maneira pois apoian esta iniciativa, algunhas delas con presencia, o Concello de Ferrol, que contamos co seu Concello de Cultura, José Antonio Pontefar, que nos dicía unhas palabras, pero tamén temos os agradecementos e reconhecimentos pola actividade tanto da Fundación Montero Peldaño como da propia Xunta de Galicia, ¿no? Dito isto, pois para comenzar o acto formal, quería plantexar algunhas cousas. Bueno, para nós a modo de previa, ¿no? Un día especial tamén por dous acontecimentos de índole internacional que afectaron a vida de milleiros e milleiros de cidadáns europeos e de todo o mundo. En primer lugar, quería transmitir que hoxe tamén é o Día de Revolución dos Cravos, que levou consigo as libertades protagonizadas por nosos irmáns portugueses e deixaron para a historia a Grándola Vila Morena, que é cantada en todos os lugares de Galicia, tal día como hoxe e xa onte, ¿no? Tamén é xusto recordar o triunfo dos partisanos e dos demócratas en Italia, tal día como hoxe, derrotando o fascismo e expulsando a Mussolini e os seus secuaces do propio país, ¿no? Son dous feitos importantes e trascendentes que veñen moi ao día polos acontecimentos e resultados do que se está a acontecer no mundo inteiro, ¿no? Sabedes que temos por aí uns personaxes especiais que queren destruir as civilizacións do mundo. Bueno, vou a darte razóns polas que facemos esta actividade, ¿no? É o 50 aniversario da Constitución tamén. Entón, nosotros queremos señalar en este punto que Ferrol foi recoñecido como un espazo da memoria, un dos feitos máis relevantes dos acaecidos na cidade, e sitúase na vanguardia deses lugares emblemáticos do Estado español onde non hai moitos que abarquen un espacio geográfico como o que aquí se aprobou. É o recoñecemento da loita polas libertades, pola verdade, pola justicia e a reparación. Agora quédanos un inmenso traballo por realizar. O primeiro deles será facer un plano estratégico con prioridades, calendario, orzamentos, etc. Non estaría demais facer tamén un propio acto institucional que, organizado pola Mesa da Memoria do Concello de Ferrol, fora presidido pola propia alcaldía da cidade en un formato pois que se acorde, non? O segundo é o que nós no Ateneo denominamos como resurdimento, non? A palabra moi galega que ten moito que ver co relanzamento do país, a súa lingua, e chamámoslle así porque o 23 de marzo cumplíronse 50 anos no que o Ateneo estamos do mesmo ferrolán, ¿no? Que o régimen franquista tivo secuestrado durante moitísimo tempo. Un grupo de homes e mulleres decidiu retomar a actividade ateneísta en Ferrol e, como dixen xa anteriormente, Ferrol e a súa xente sempre estuveron na vanguardia dos movimentos culturais, sociais e políticos que cada tempo requería. Este acto é un pouco o exemplo
desenvolvelo máis, Manuel, que o vindeiro 26 de novembro faremos un especial Otero Pedrallo no Ateneo Ferrolán con participación directa da propia Fundación Otero Pedrallo. Por último, recordar, evidentemente, que tamén é o ano de Otero Pedrallo, non? Decidido polo goberno da Xunta e polo Parlamento galego, ano Otero Pedrallo, que tamén engade un abril oteriano no que está habendo moitos e variados acontecimentos culturais ao longo de todo o país. Bueno, de Otero Pedrallo van a falar unha serie de persoas que leerán textos e acordes que eles mesmos estiman para resaltar a súa figura. En todo caso, decir que Otero Pedrallo naceu un 10 de abril na Rúa da Paz en Ourense, que era veciño de Vicente Risco, dos que foron amigos inseparables, que foi membro do Grupo Nós, do Seminario de Estudos Galegos, das Irmandades da Fada, é dicir, de todas as entidades que fan e fixeron país. A súa obra responde a unha idea central que reivindica Galicia como un territorio de seu, non? Un sistema único de relacións geográficas, historias, culturais, que, como dice José Antonio Silva, catedrático de latín, historiador, investigador en Lisboa, que é membro do Padoado de Galicia, está hoxe como un propio exemplo diso que está a acontecer. O compromiso co país levou a ser diputado galeguista para Ourense na Segunda República, votou o Estatuto de Autonomía e o seu mensaxe é que hai que facer futuro desde o presente, tendo en conta todos os acontecimentos que pode haber, non? E en eso, pois, estamos a contribuir para seguir facendo eso mesmo, non? Seguir facendo o país. Eu non vou decir máis nada, non sei se justo pude haberme... Estamos mal. Haberme pasado algún tempo, eu vou a pasar a palabra a Pontefar, concelleiro de Cultura do Concello de Ferrol, que nos dicirá unhas verbas. Hola, pois, bueno, bo día. É un acto este, creo que moi significativo, por boas razóns, non porque organiza unha asociación emblemática en Ferrol, o Ateneo Ferrolán, outra por celebrarse dentro da Feira do Libro. Por todo isto, é un acto, repito, creo que importante, quizá non dos espectaculares, dos que atraen a moita xente, pero sí con un valor de afirmación da propia entidade cultural e do personaxe que se destaca hoxe como é Ramón Otero Pedrallo. Vou dicir 4 cousas sobre Otero Pedrallo. Pois, o importante o importante é escoitar o que con unhas páxinas escritas por Otero Pedrallo, que é unha forma de facernos a súa prosa e de achegarnos literariamente a ele. Teño que empezar dicindo que é o autor, Otero Pedrallo é o autor máis prolífico das letras galegas. Nadie escribiu tanto en galego como ele en distintas materias. Foi un novelista de unha produción importante, foi un ensayista interesantísimo, foi un conferenciante excepcional, foi historiador, foi xeógrafo, en fin. Otero Pedrallo é a persona máis culta, sin duda, que quedou o galeguismo. Aquel galeguismo da época nosa,
contaba con personas tan importantes como Castelao, como Risco, pues Otero Pedrallo, este personaxe de Sam, é sin duda unha persona nuclear fundamental dese grupo. É o que, justamente con Risco, crean a editorial Malasia, antes crean a revista Nos, na revista esta van publicando distintos ensayos que van afirmándose na idea do galeguismo, que é moi curioso esta idea do galeguismo do Otero Pedrallo. Para mí é exemplo do que debería ser, do que debería seguir sendo o galeguismo hoxe en día. Un galeguismo pacífico, un galeguismo integrador, un galeguismo que poñía por encima de todo o uso, o interés e o descubrimento da lingua galega, pero un galeguismo de máis culto, un galeguismo que se vai facendo na escola, que se leva á universidade. Decía que Otero Pedrallo, por exemplo, era unha persoa que conocía, naquele momento, anos 20, conocía perfectamente a literatura que se estaba facendo no mundo. A Xeneración Perdida americana foi o primeiro en producir algún libro o galego, de Hemingway, por exemplo. Scott Fitzgerald, cantáballe o Gran Gatsby. Traduciu, cousa absolutamente inédita en España, traduciu varios capítulos, non inteira a obra, pero varios capítulos do Ulises de James Joyce. Unha obra absolutamente vanguardista, rompedora. Bueno, pois este home tamén escribiu novelas, tamén escribiu narrativa, que a mí tamén me interesa fundamentalmente dele. Ten unha novela titulada Alrededor de sí, que é a novela máis popular dele. Non é a mellor novela de Otero Pedrallo, pero sí é a máis coñecida. É un pouco unha novela autobiográfica donde vai describindo este proceso que acabo de decir eu, como ele se vai afectando desde o castelán, desde a súa cultura castelán, era unha familia ben, unha familia hidalga, onde se falaba en castelán, por suposto, e como ele vai intentando acercarse a algo que ele sabe que é importante, pero que ten moi pouco reconhecimento nese momento, que é a idea do galeguismo. O protagonista de Alrededor de sí é justamente unha autobiografía dele, un personaxe que se move, que se está buscando a sí mismo, que non encontra a forma de situarse no mundo, é Otero Pedrallo buscando o seu papel no mundo intelectual que está vivindo. Hai moitas cousas que decir dele, pero non quisera deixar de citar para min a mellor libro que escribiu, a mellor obra que escribiu, que son 3 libros, son Os Camiños da Vida do ano 28, Os Señores da Terra, A Maorazga e O Estudiante, son os títulos destes 3 libros que conforman unha obra especialmente importante dentro da literatura galega. Os Camiños da Vida, ano 28. Esa importancia que ten isto no devenir da cultura galega. Era un enorme conferenciante, un extraordinario conferenciante. Hai unha anécdota que contaba Alonso Montero. Alonso Montero fai o ingreso no bachillerato con 13 anos, casi 14. Ven de Vigo, con os seus pais, e está todo ilusionado porque van a examinar o Instituto de Ourense, o Instituto que había en Ourense, que era chamado Otero Pedrallo, o Instituto Antiguo, como Concepción Arenal, e como Rosalía de Castro de Santiago, son os 3 máis antigos de Galicia. O rapaz, Alonso Montero, vai encantado a facer o examen de ingreso ao Instituto porque o vai a examinar don Ramón Otero Pedrallo, que era o gran ídolo dele, se conocía a Otero Pedrallo sobre o decepción do destino. Otero Pedrallo non está nese tribunal, está destinado noutro
que facer administrativo de funcionario, Alonso Montero ese neno que quería coñecer o gran personaxe das letras galegas, queda sin conocelo. Más tarde insistiu en coñecelo, conoce facendo bachillerato, e a partir dese momento ten con ele unha devoción que deriva nunha gran amistade. Bueno, pues don Ramón Otero Pedrallo, ese personaxe ao que a Xunta de Galicia, o Parlamento Galego, este ano dedica o ano de Galicia, a él. Eu creo que con todo merecimento que vale a pena, merece que leamos pues, algún libro, alguna novela que nos parezca, empezando por os distintos fragmentos que vamos a ter aquí hoxe. Así que, moitas gracias. Moitas gracias por estar todos aquí. Eu, antes que nada, quero agradecerlle aos gaiteiros que empezaran este acto. A música galega é fundamental, por tanto, para o que temos que facer. Eu solamente vou facer unha breve presentación das 6 persoas que van a ler aquí. Todos que Ángeles Xoane, que son claramente coñecida na cidade, que foi profesora, creo que de prácticamente todos nós, que lle tenemos un cariño especial, que é un dos tres fundamentais do Ateneo Ferrolán. Se era o Ateneo, sería Ateneo, que sería outra cousa. Vamos a ter detrás dela para a Loa Fantiño, que, bueno, a Loa temos unha longa vinculación de facer cosas xuntos. A primeira vez, creo que foi máis ou menos do federalismo na antigua librería Nobel. Bueno, son xones, xente que veo desde Cataluña, que en Sordadas, levamos moitos anos facendo moitas cousas. A terceira persoa vai a ser Mario Andrei, moi vinculado ao teatro, cada vez a teatro, non me esqueci do nome, que vai a participar. A cuarta persoa vai a ser o amigo Enrique da Costa, que son claramente conocido, escritor e profesor tamén de instituto. Unha parte que teño que agradecerle a súa palabra, que tanto foi que de presentarme o meu segundo libro, algo que estive realmente agradecido. A seguinte persoa será Paula Castro, unha investigadora nosa da Sociedade do Ateneo, de nosa presentación, que vai pechar pois unha das persoas máis xóvenes neste equipo, que é unha periodista cultural vinculada ao diario, que é Rita Trujillo, non? Entón, sin máis, sabendo que temos o tema moi contado, Ángeles. Grazas polo convite. Xa o meu compañeiro e querido amigo Pepe fixo unha semisemblanza de quen era a figura de Otero Pedrallo. Eu, cando me pediron a colaboración, busquei na miña biblioteca e o primeiro que me caeu nas más foi Arredor de Si. Entón dixen, vou na ler por segunda vez. Arredor de Si, segundo a meirande parte dos críticos, é unha obra confusa. Para uns é un ensaio, para outros é unha primeira novela. O protagonista é Adrián Solovio, que leva un apelido moi santiagués, por outra parte, moi románico. Adrián pertence a unha xeneración que nos anos 30 do século pasado vai a constituir o grupo da xeneración nós. Adrián, como ese rapaces, pensa que o progreso non está no límite das nosas fronteiras, pensa que o progreso está en Madrid. Por iso, cando toca facer estudos universitarios, a non se vai a Madrid. Coñece Burgos, coñece Silos, coñece a cuna do castelán. Logo, fórmase en filosofía, e polo gusto da filosofía verá de aprender alemán, estudará a Leibniz, a Spinoza, marchará a Amberes, viaxará por Bélxica, estudará a Alemania, traballará en París.
pero hai un vencello permanente que o vincula a terra, a casa solarieva, a casa matricial, a casa miñota, esa casa noble e fidalga onde está sempre a esperalo a súa nai. Decátase nun intre que el non coñece Santiago de Compostela, e despois daquel cosmopolitismo tan ansiado e tan anguriado e tan maravilloso, no que comparte incluso unha historia sentimental romántica con a marquesa de Portobelo, pois decide voltar a casa. E volta a casa nunha situación familiar moi xenerosa, porque acaba de ter unha doble herdanza, a do tío avó e a da súa avoa. Isto lle permite pasar un ano sabático xunguido ás súas terras, a vendimia, falando todos os días, ainda que se formou en castelán, falando cos seus paisanos en galego. E a partir daqui xorde o compromiso que non só será del, senón o de todos os homes da xeneración nós. Cando decidín que cachiño, que pedaciño íaos ler, pensei, esta novela para uns estruturada en 15 capítulos alterna o rural e o urbano, a cultura rural e a cultura urbana. Así que eu quedeime co rural, ca casa matricial, ca casa materna que volve para ser o home que aquí bueno, xa, sen máis dilación, sen facer triángulos, como non dispoño de máis de 5 minutos, non se oye, verdad? Entón, sen máis dilación, se vos parece, paso a ler. Ahora escoitase tampouco. Non funciona. Ahora, paso a ler o capítulo 2. A casa da aldea. Dende a fiestra traseira un ventiño livián figura agrandar o estreito horizonte, arrepuxando as montañas e levando as grosas encostas poeirentas. Burbulla o reo nos lameiros, treme a vea no chan en xoito das viñas como un verdecente caricia. Xa teñen brotes as hortensias do paseo e a parra, e unha longa hora dubidosa cobre a paisaxe daquel anaco da ribeira miñota. A nai aínda nova, atafégase na casa, sobe, baixa, berra, cas criadas, conta e reconta as galiñas, tan interas que nunca se sabe cantas son. Non remata a novela. Otero, Adrián, está a escribir unha novela. Isto é o pensamento da súa nai, viúva na casa materna. A nai aínda nova atefágase na casa, sobe, baixa, berra cas criadas, conta e reconta as galiñas, tan interas que nunca se sabe cantas son. Non remata a novela. O que ela fixo para se a facer aldea, agora decátase con amor, sen resignación e melancolía, con aquel vivir da aldea, o seu, imposto polo deber. Xa non lle interesa a cidade, na que ten moita familia e amigos, na que deixou a súa lanzal xuventude. Foxe o seu recordo como un vals e vai morrendo ca luzada do día. Mais sempre coa marcha do Adrián, todos os outonos, todas as primaveiras, marcha da casa e a paisaxe figura inimiga e indiferente como os primeiros días da súa viuvez. Dona María entra na alcoba da velliña, coida da avoa e a súa sogra. Denantes facíalle compaña, agora non se pode ver, está dende hai 3 anos tolleitiña. Denantes polos seráns viñalle facer tertulia seu irmán o crego, agora xa non pode vir, está como un rei no seu despacho da casa da outra beira do río. Ten un dosel de uvas murchas para o tostado. Rasúrase na fiestra do norte, e todos os días traballosamente vai a esculcar no seu arquivo. A velliña doese moito de non se erguer, por 2 cousas, polas laranxas do xardín e máis pola brisca, pois non lle aquece xogar no leito e non lle deixan refrescar a gorxa.
coledo zume dos froitos do ouro. A ela a aboa chamanlle a señora e a Dona María a señorita. Dona María ten para a sogra moita bondade e consideración, mais ás veces di que a xente da aldea, ai, é xente ruín, desgraciada, marmuradora, contineira, avarenta, mentireira. Ai, terá ou non terá razón. Con todo, hai cousas que non se deben dicir. Polo menos iso pensa a velliña. Nada é criada na aldea. Lémbrase de cando se franqueou a estrada, dos derradeiros frades do priorato, de cando o lobo estivo subido na árbore de señor Clemente, que entón era un mociño, moi riseiro, gañador dun xornal de 3 reás. E morreu. Hai poucos anos. Morreu ricote, e sempre lendo e rindo cos ollos. Ca faciana enrugada, e ca bota sen dentes. Se dubida da raza, ai, quen vai ter confianza no resto da vida? A señorita anda pola casa, foxe dos ollos vivos, dos ollos da velliña. Ten medo que lle pregunte polo Adrián, seguro que lle vai chamar fillo cando é neto, pois con esta transposición de tempo xorden dúas dores: a lebranza do seu home morto e o papel dela na súa casa. A señora, algunhas, poucas veces, considera con amor, mais como se non se decatase, ben de que fose. Entra no cuarto de Adrián e chora Dona María. Ai, queriñamente, un pouquiño, un consolo. No despacho pequeniño, fresqueiro, hai unha fiestra enreixada. Ali están as obras do padre Feixó. Hai tamén algúns libros encadernados en alemán. Moitos teñen notas ao marxe feitos por Adrián. E a escritura do seu Adrián e a nai bica o futuro, furtivamente. Desta hora canto terá andado xa o meu neno por Madrid. Falaría cos amigos? Non convén deixar as amistades. Cómprelle este neno ter un posto no mundo. Dona María calcula as rendas, as terras, o diñeiro no banco. Ali está todavía o seu dote enteiriño. El non naceu pa ser da aldea. Levaría o chaleque de abrigo? Si, levou todo. Ai, como deixou. E levaría a fermosa bufanda tecida? Levaría tamén as botellas do tostado e do licor café? Unha longa raiola de sol figura acrecentar a soidade do despachiño. A nai vai a outra habitación, está feitiña, é clara e sinxela. Ten un leito de ferro, todo disposto e moi limpo. Quizais chegará a noite, marchoulle un fillo. Bueno, venlle outro. O Adrián xa levaba os cabelos prateados nas tempas. O Xacobiño lle traerá os rizos máis loiros. Runfa un auto pola estrada, mais aínda brilla a araña do cristal e a fronte do retrato do seu defuntiño. Un frío ventiño limpián de marzo bate contra as vidreiras e nel ven cabalgando a primavera. Moi bo día, moitas gracias polo convite. Eu vou ler un texto de 1929, non tan ben como a profesora, pero vou intentar o que poida. Este texto titúlase A Terra Prometida. Non se pode decir que todos os povos sexan donos do seu chan, como dun corpo xeográfico. Moitos viven nel pasivamente, extraños, somente acampados. Sería un método suxestivo para clasificar os povos, isto de esculcar o grao, o xeito, a intensidade da identificación dos homes coa súa patria. O problema non é un xogo bizantino. Para consideralo como vital, abonda observalo, un pouco de perto, nas múltiples derivacións baixo o acontecer engañoso das apariencias. Tense dito, quizáis con certa figura de razón, que na Galiza abúsase do nome de terra. Esquecen o que tal cousa afirman
unha categoría esencial, pechada na verba única, fonda, agarimosa, animadora. A suprema categoría do espírito latexante no curto nome. A causa remanece no feito central da íntima, a fin de contas, a soia verdadeira historia de Galiza. A máis completa fusión posible da raza co chan. Hasta o punto de que o noso cuberto dun humus human non deixa aflorar un solo naco da roca extraño a raza. Estamos os galegos na Galiza tan fortemente dibuixados no planeta da humanidade como unha insua no mapa físico, unha insua emerxida e criada desde os primeiros tempos xeográficos. Mais aquí adquire carácter general o fermoso, simbólico, bíblico da terra prometida. O Señor mostrouna ao pobo escolleito para que nela cumplira o seu fin providencial, ser patria da verdadeira salvadora, da verdade salvadora. Cada pobo debe escoitar oscuramente nas infindas arenas da alma colectiva, claramente determinada nas palabras dos poetas creadores, esa promesa adeitada por o Señor. Unha voz moitas veces oscurecida por outras voces pasaxeiras, moitas veces aldraxada no nome de falseiros cosmopolitismos. Se se deixa levar delas, os povos culpables pasarán sicus soles, sicus naves de lutumbra, e as súas ruínas apenas deixarán algún resto na implacable nudez dos terreos xeolóxicos. Mas os fiéis darán un pouco do vibrar do espírito hasta as pedras e as fontes, e cando cheguen a consumación dos tempos, aínda dirán, como primeiro día, unha verba esperanzada na lingua nadal. Hai unhas fondas páxinas de Hegel nas primeiras leccións de filosofía da historia universal. Deberían ser meditadas e atentemente sentidas por todos os galegos. Non conteñen ningunha idea nova, son expresión acertada dunha das poucas ideas eternas, as ollas que teñen positivo valer. Hai unha terra prometida para os galegos, Galiza. Unha terra quer dicir un espírito, un camiño polo deserto para conseguila, un tempo de sacrificio e idealidade de todos os instantes, de todos os homes e de todas as enerxías. Solo se pode chegar a ser universal, é dicir, triunfador do tempo, facéndose donos da terra da redención, para que nela podan nacer a palabra da verdade. Cando Galiza sexa dona do seu espírito, será escoitada polo mundo e outra volta será o fogar a onde acuden os camiños infinitos da terra e da mar. Ollamos a un labrego rompendo un monte esgrebio para facer unha leira, pouco despois, ese home apodrecerá no agral da erexa. Entre a leira e a cova queda fundada unha hermandade inmorrenta. Diste xeito, Galiza, traballando en un mundo espiritual, chegará a convertirlo todo en terra de lembranza. A materia galega redimida polo espírito, a ledicia dos mundos novos que están na man dos hombres de fe, a exemplaridade para os demais povos, a galaxia novamente ascendida, toda a luz da alba nos nosos montes, ningún remorso entre os nosos irmáns. Hola, bo día, moitas grazas por invitarme. Hoxe eu escollín Boca Ribeira, que é un poemario que publicaron a editorial da Mocidade de Brais Pinto, pois xa cando se atoparon con Otero Pedrallo, pois el tiña 70 anos e como moitos anos despois, pois 30 anos despois dos camiños da vida, el sempre se sentiu moi ufano da poesía, é o xénero quizáis que menos traballou. Recitaba un pouco as súas publicacións e que aparecían en algunha escola, algúns poemas. El sempre foi evitando iso porque non se sentía tan afín á poesía. Pero supoño que polo que comentabas ti, don Gil, hai un ratiño, pois por isto de facer futuro desde o presente, deixolles a mocidade de Brais Pinto, pois a primeira publicación de Boca Ribeira
da editorial, cando se fundou a editorial, en 1958. Boca Ribeira é un poemario heterosílabo, heterostrófico, con eus en rima, que ten como leitmotiv o vento e a xeografía ourensá. Pois o mellor é que nos diga el que significa Boca Ribeira, que é unha palabra inventada por el. E entón o primeiro poema comeza así. Boca Ribeira, herdade, souto, laxe, sol mañanceiro, parras de caíño, eira soante, leda muiñaxe, feiras raiosas, gosto do camiño, moza souril de aboz na serra albeira, e noivo garanduxo na ribeira. Chao de amoeiro, sombra quente no brán, no inverno xiada, endexa máis mollada. De onde ves, meu vello? Veño do ribeiro, e cara onde vas? Vou para Martiñá. Falou a nadeira, respondeu o vieiro. Non falaron máis. Laio do portón, salouco da cancela. Quen saíu de cais non volte a entrar por ela. Sombrisa dral de Trasalba, na cova da Xosefiña, deitou súas vaguas hai alba. Fala dos vellos, vento do souto, fala das mozas, canta o regueiro. Fala dos gregos, bruar do cachón, fala dos mortos, vento na alma. O vento en Penouzoás bateu na porta da prisca, salfriu a cinza no lar, ninguén voltará a chamar. Ven avantando serras a mociña, meniña lúa do pandeiro novo. Vaise mancar os pés nas carpaceiras, non e tranquedes as fenestras hoxe. Ven por os vougos cómaros do ceo, atoutiñando vagarosas néboas. Fora de portas, branca peleiriña, deixa franqueadas as madeiras hoxe. Fuxiu a freira de alboradas louca, doia con candore nas fontelas. Vaise mancar nas espidas carballas. Limpade os vidros para que non se lixe. Ven cais unha tauri de lonxana, no velo xiado por longo vento. E te verdas esenzas, cristaliño. Abride as fiestras cara a noite clara. Te caixa chega, silandeira freira, con pudor recollendo a longa cauda. A caroada co lume reprandece, pousará a carón nos a pereiriña. Poesía. Raiola da mañán fría, alborada lucidía ou lembranza fuxiría, toda a vida recendía, todo morrer florecía. Poesía. Pomaeiro, flor de luar, garda túa neve rosa para consolo da mañán. Renxe xa co meu andar, estepa do tempo morto, e eu nómada a camiñar. Fai lume valentón, acende si tes peito naquel grande fachón que leva o señor Vieito da compaña patrón. Na encrucillada da pica, bate a raxeira na area, cheira loureiro e a bica na longa sesta serea. Soy un lagarto se estrica no leito de mucha vea. Baixa outono, rube o abril, entre montaña e ribeira, do melro canto souril, e o pranto da carballeira pousan no orengado xentil. Da leda, Boca Ribeira. Bon día.
despois desta espléndida declamación das persoas que me precederon, que deron tanta explicación acerca de Ramón Otero Pedraio, parece que me vai dar un pouco de reparo, porque non teño nada preparado. Ou seja, o meu é simplemente dixen, teño que axustar os tempos porque aquí temos moi pouco tempo, co cal simplemente vou ler un pequeno relato, un relato que tamén non pertence nin a contos de Santo Senegal, nin a Tiramendima e a xa non sei nin o título, Dédalos en Compostela, nin a calquera outro dos relatos breves, non? Sino que pertence a, está editado en Galaxia como tanta outra cousa de Otero Pedraio que sería dentro da narrativa. Titúlase O medo. Entón, eu creo que como Otero Pedraio ten tocado moitos paus, evidentemente este non é alleo ao seu bon facer. O neno despertou ben tarde sen se dar conta de onde estaba. Nin amolecía na escuridade preguizosa do seu leito da vila, nin chegaba nai para darlle bicos de 3 estados e a xícara do chocolate. Agora non se atrevía a estarricarse na graza do disforme leito alto e frío. Para baixo debía estar o seu fatelo novo, o penico, o libro dos contos. Por arriba penduraban das vigas do treito xamóns curados e queixo do barca. Unha araña reumática rubía modiña polas madeiras da fiesta de Portugal. O neno ben se decataba de que aquela sabia araña facía a sorna morna, que daba para él como que non fera cousa, e pensaba alcanzar o teito e vir correndo como unha estrela negra, para deixarse caer empurrada e fría, coas patas recollidas na tentura do leito. O neno non era capaz de baixar só ao chan frío. Un salaio subíalle pola gorxa, cando de súpeto chegou un novo espanto. Viñan, non se sabe de onde, altos berros espaciados, extraños, de maior a menor, rematando nun estertor de morte, como cando un xigante era ferido pola espada dun caballero. A porta abriuse e entrou a tía olindo a xeade a chapusco. Érguete, meu fillo, hoxe temos festa grande. Os da vila criades vos demasiados xinguitos e non te tedes amor a estas cousas. Estamos coa matanza. E colleu o rapaz para baixalo do alto leito. Ao correr do día, viu o neno homes terribles, de gargallada de verdugos que acenaban con grandes coitelos afiados e usados como se estiveran feitos a cortar moitas gorxas. Mulleres de brazos nus, roxos do frío e rostros de pedra chegaban con cestas de voces e tripas, quizáis de pobres nenos mortos no bosque aquel onde, segundo o médico, ouveaba o lobo todas as noites e un grande ogro apougaba no oco dun caracoche. As horas do curto día de inverno, un sol canso facía o seu oficio de malxenio, paseando moi preto das serras e carnales. Unha friaxe no soutelo de follas pobres e brazos retortos, un can tristeiro encadeado no recuncho do curro, foron longas para ele. O tío Crego e mailo médico chegaban ao mediodía e a merenda falando verbas duras e prontos ás determinacións fortes. O neno tiña que debullar o latín, moito Raimundo e moitos paus. Cando fora un pouco máis grande, sería preciso que fora a montaña para aliviar o seu pai e tratar alá como home con aqueles diaños de paisanos rendeiros que non pagaban e ladróns que facían a cris nas leñas das carballeiras. Da cociña chegaban resplandores dun forte lume, anacos de verbas prontas, ruídos de instrumentos de suplicio e morte. Todo parecía demudado na casa. Tiña medo de cando pechara a noite. Atreveuse a andar a modiño cara a solaina para gozar dun derradeiro anaco de día e voltou espaventado para o sofá da sala xa toda colgada de pedras. Na grande viga do corredor penduraban 4 porcos disformes na escuridade. O neno aniñou no recuncho do sofá e pechou os ollos tremando. Con o cego da angueira, a tía esquecerase de acender o quinque das calcomanías. Fíxose noite fonda, todo calou na pedra arrepiante. O rapaz facíase pequeniño
no seu acougo, cando sentiu unha cousa moi que esgarabellaba nas poutas peludas e artilladas na carne de galiña do pobre colo nu. Refregouse contra as almofadas, correu atolado na escuridade e caeu por unha trapa aberta. Caía sen chegar ao fondo. Por onde iría? Detívose nunha clase de cociña de terra. Non se alcanzaba a mirar o teito nin as paredes. Na lareira queimábanse co lume morto táboas de caralito, aquelas que collera o neno na casa da irmandade, cando foi o domingo á misa do tío. Unha vella encanastada, mestura de galiña estrumada, bruxa e pobre de pedir polas portas, atizaba o lume cun oso de morto e cuidaba de escumar un pote negro no que fervían cabezas rizas, mans, costelas de rapacillos. O neno, sentado nun tallo, cimaba como un afougado e ben sentía que outra cousa aí atrás del que non o deixaría fuxir. Unha cousa que falaba baixiño, verbas noxentas e implacables. Quizás aqueles latinorios que estudiaba seu irmán maior. Ollou desguello e viu os 4 porcos de pé, abaleándose mainamente ao compás do cui cuaepo, cantando moi baixinho. Tiñan os bambullos abertos, cruzados por estacas, os dentes recachados e os ollos atentos para él. Cando chegaron coa luz, o rapaz tiña tentura. Deitárono nun xerdón a carón do leito da tía. Fixeronlle rezar moitos painosos e prometeronlle encargarlle unha corza viva aos caseiros da montaña. Bos días a todos. Otero Pedrallo foi considerado un dos pais da nosa xeografía e cultura. En 1926 escribiu Guía de Galicia. Esta obra non só é unha compañía de viaxe. Nela, Pedrallo funde a precisión da xeografía, o peso da historia e a beleza da arte. Para él, igual que para os demais membros da xeneración nos, consideraban que Galicia, para coñecer Galicia, había que percorrela a pé, cidade tras cidade e aldea tras aldea. Guía de Galicia é unha obra mestra da xeografía literaria, pero os datos de Pedrallo respondían á súa época e a unha visión romántica e historicista, que a investigación posterior puido desmentir e matizar. Para que sintan como Pedrallo transformaba a nosa paisaxe e literatura en pura literatura, acompáñeme nesta viaxe no tempo para percorrer o Ferrol de hai un século, a través destas liñas que son, ao mesmo tempo, ciencia e poesía. Su historia de centro naval de primer orden comienza con la Casa de Borbón, creado bajo Fernando VI y Carlos III, para combatir Inglaterra y defender el imperio de las Indias. Los astilleros se construyeron desde 1726 a 1783, primero por Felipe V, el de la Graña, y por Fernando VI y sobre todo Carlos III, los del Ferrol. Se atribuye a Pitt una visita de incógnito a la plaza y la frase de que si fuera inglesa se revestiría de una muralla de plata. La población de Ferrol se divide natural e históricamente en 3 partes: el Ferrol Viejo, el Ferrol Nuevo y el Esteiro. Ocupa primero, con sus calles de tipo arcaico, San Francisco y Príncipe, la porción oeste abierta al muelle de Coruxeiras, y se relaciona con los grupos de población de Canido, célebre por su devoto y popular crucero. El Ferrol Nuevo nació con los arsenales y ofrece un aspecto de elegancia regular. Por la geometría y ordenación de sus calles, recuerda los tiempos de la administración del siglo XVIII. Sus largas calles longitudinales, tendidas entre las plazas cuadradas de Armas y de Dolores, la ordenan en sistema simétrico de manzanas. La calle Real es la arteria principal del movimiento y en ella se encuentra la Capitanía General. Frente a los arsenales, la Plaza Mayor se une con el bello paseo llamado Cantón de Molins y con la Alameda y jardines de Sánchez Vázquez. Un rincón sereno y apacible es el Paseo de Herrera,
al final de la calle Real. El estilo de Ferrol Nuevo se expresa en la iglesia de San Julián. Es perfectamente neoclásica, en un sentido rococó oficial, construida según los planos del ingeniero don Julián Sánchez Bor, quien parece imitó la estructura del templo de San Andrés Avelino de Roma. El Esteiro, entre los Arsenales y el Ferrol Nuevo, tiene por centro la plaza del Esteiro, la plaza del Hospital y el campo de batallones. La nombradía de los astilleros ferrolanos fue y aún es inmensa, justificada por la grandeza y dignidad de las construcciones. Algunos departamentos, como la Sala de Gálivos, son de los mejores del mundo. En las gradas ferrolanas se construyeron flotas enteras, como la de la serie de barcos llamada El Apostolado, los mayores navíos del siglo XVIII. El ambiente de Ferrol es claro, ordenado, marino. La belleza del paisaje de la ría proyecta su reflejo sobre la severa ordenación de calles y plazas. El pulcro y optimista traje marinero puebla las calles. Parece, en la noche, desde los pequeños jardines neoclásicos adornados de bustos, que se va a percibir el más vasto desplegar las alas de un gran velero. Moitas grazas. Para pechar esta feira do libro, escollí, bueno, para pechar, non sabía que iba a pechar, pero para esta feira do libro escollí un texto que se titula O labio dos libros, publicado na nosa terra en 1928. Teimo falar hoxe dunha caste de homes polos que sinto unha clase de envexa. Tamén eu, ao decorrer de moitos anos, fun catecúmeno da súa igrexa, ceibe, solta, espallada por todas as latitudes. Indo son hoxe o maior tempo que podo. As definicións xenerales non din ren. Mellor lembrar algúns instantes do catador de viños espirituales. Sae pola mañán, xa tardeiro, pois non ten obrigas graves coa sociedade. A xente atafégase nas 1001 angueiras da vila. Co sol das 11, cada un adquire a máxima prestancia no desenrolo do seu papel. O comerciante, o funcionario, o cobrador do banco, a rapaza que na galería soellada atormenta a cruel dentamia dun piano. O fino catador de esencias e de formas é cidadán do mundo e de todas as cidades. Olla con simpatía os bagaceiros do xardín municipal e os retirados que esculcan unha vegada máis nas lembranzas de ultramar para obter a conversa da mañá. Na mesiña, a carón do leito, fica quase que esgotado o derradeiro libro. Chegou o sono ás apalpadelas polos mecos das liñas imprentadas, alargando o interés das páxinas no solpor do dormir. Quizáis a mañán figure tinxida polas cores do libro. Quizáis figure máis nova que en de xamais. A costume de ler é, sin dúbida, o mellor remedio para escraventar as costumes. Pode que na librería da casa agarden volumes virxes e de fixo outros dignos de máis fonda meditación. Mais a novidade imponse rexida por misteriosas afinidades selectivas que non se quer definir, pois os ceibes membros da cofradía fuxen de perfundar. Sempre son mozos. Todo o seu vivir esvara por riba dos perigos da especialización. No escaparate do libreiro locen títulos, dúbidas un instantiño. Cada libro fai unha chamada, desperta un gustar, unha arela, unha debilidade. Son como as mulleres do sultán. O catador demora gustosamente a escolleita. As editoriales debían pensar moito na cortina tipográfica do libro, que, igual que a do froito, determina en grande parte o movimento da man cara ao bolso. Inda restan unhas horas da mañán. Pode ser que din antes do xantar xa vai a lectura debullada. Moitos vermuts bébense no café deserto solo polo prazer de esculcar os miolos do libro mercado. Teño coñecido moitos catadores de libros, mais coido que en poucas partes hai tantos como na nosa terra. Hai nos ricos e probes, calados e faladores. Moitos fuxen das clasificacións feitas pola opinión media. Son os máis ditosos, os que mellor zuban os froitos do vivir. Pois nisto, como en amor, o secreto presta un feitizo máis a voluptuosidade. Son os verdadeiros e desinteresados gustadores das ideas e das formas. Compóñense pasaxeiras familias espirituales. Acampan o igual dos xitanos baixo toda especie de arboredos e de arquitecturas.
Os primeiros en albiscar as novidades son tamén os derradeiros en esquecerse. Eternos estudiantes sin obxeto preciso, viven sempre na curiosidade da adolescencia. Non lle piden aos libros nin soma nin proveito. Hainos de tal xeito puros que despois de seguir todos os cursos non queren o título para se non sentir demarcados. O seu tempo e o seu espacio mídense por cronoloxías e coordenadas particulares. Algúns deixanse levar por un xeito de método envolto nas ondas da casualidade, da moda e do carácter. Sendo moito máis que o público corrente non chegan a exercer un magisterio, polo menos conscientemente. Por egoísmo, por ledicia, por humildade ou por preguiza, perderían o mellor de seu ser, pois son sustancia viva, coloide, que non se quer vertebrar ou moito menos cristalizar. No vivir especializado de hoxe gardan un aristocratismo preguizoso, desinteresado, unha especie de antigo réxime que se mantén co traballo dos escritores e dos artistas. Percorrendo os catálogos, crían cada día os praceres para o seguinte, e cando as urxencias do vivir lles obrigan a adoitar unha profesión, fanno coa vergonza e a dor da independencia perdida. Muchas gracias a todos. Solo por concluir, lembrar que o viernes 6 de novembro faremos a segunda parte, que son as xornadas académicas. Contaremos novamente con a colaboración da Consellería de Cultura de Ferrol. Estará a propia Fundación Mateo Pedrallo. En principio temos anunciado a Anxo Lorenzo dos directores xerais de Cultura. Queda tempo, pero bueno, volveremos a volver tamén. O único por rematar, xa que teño a sorte de poder contar semanalmente con unha columna do Diario de Ferrol. Hai uns meses escribín un artigo sobre Otero que decía o seguinte: somos fillos da transición á democracia, pero non son debemos explicarnos os clásicos galegos. Ese é a galego da nostalgia, perdido aí nun ruralismo que non cansaba con nós. A primeira xeración de cultura netamente urbana. Para nós, a mocidade daqueles anos, a cidade representaba a liberdade e o presente organizador. Para nós, fillos dos pais galegos, falantes que educaronnos en castelán, por ser esta a lingua de constitución social. Así, Ramón Otero Pedrallo é un señor moi maior que se presentaba nas clases de lingua e literatura como algo alleo e dunha Galicia que xa non existía. Ninguén foi capaz de contarnos, por exemplo, que sería o traductor galego de Ulises, de Jane Jones, obra literaria que racharía coa forma de entender a escrita, aumeando un novo xeito de facer literatura. Otero, como toda a xeración nós, vai personificar ese impulso de nova modernidade, amosando a capacidade da toda a lingua para estar a entender o mundo, igualdade cos demais idiomas e culturas. En 1926, publicará varios fragmentos de Ulises de Jones, que deixará as claras o interese de toda unha xeración por vincular o movimento anovador que percorría Europa, de punta a punta, modernidade e universidade. Otero, sobre todo, foi fiel a unha idea de país, e foi fiel incluso a moitas persoas. Tiña unha relación moi especial co castelao. De feito, cando o franquismo lle permite viaxar, vai ir a Buenos Aires e vai a ser a última viaxe no que se vai encontrar castelao e Otero. De feito, que Castelao vai morrer uns meses despois. Entón, creo que hoxe esta homenaxe a Otero tamén hai que lembrar un pouco a Castelao, porque son os dous exemplos máis claros de Galicia da modernidade nos dos países. Muchas gracias por todo, gracias a todos vos. E pensando aos nosos amigos dos Galtegos, muchas gracias por a música.